Bueno, voltamos a falar da situación da planta de Alcoa en San Cibrao porque realmente coas novas informacións que publicou a empresa pois é todavía máis preocupante. Por un lado, bueno, pues un tema que xa se debatiu moitas veces en esta comisión, como é o problema do custo enerxético, pero hai moitos máis motivos a ter en conta de cara á viabilidade futura desta planta. Ademais, sobre todo, bueno, no eido da mellora da produtividade, da calidade dos produtos que se desenvolven nesa factoría. Pero, ademais, ven a incidir na preocupación sobre a evolución futura desta empresa a comunicación de Alcoa a nivel internacional das reducións de produción que pretende facer nos próximos 5 anos. En concreto, Alcoa a nivel internacional produce 15 millóns de toneladas de alúmina e quere reducir 4 millóns de toneladas desta produción, casi o 30%. Hai que salientar que en San Cibrao producen-se ao ano 1,6 millóns de toneladas e entón o risco de que unha parte importante deses 4 millóns que queren reducir a nivel internacional poda acabar afectando a planta de alúmina en San Cibrao. Por outra parte, Alcoa informa tamén aos mercados de que dos 3,6 millóns de toneladas de aluminio que produce nestes momentos queren reducila tamén en un plazo de 5 anos en 1,5 millóns de toneladas. Tendo en conta tamén que en San Cibrao se producen 232.000 toneladas de aluminio primario ao ano, pois tamén o risco de que esta reducción global de Alcoa afectara a San Cibrao é moi importante. Bueno, por todo elo, a situación implica que as actuacións do Goberno central e tamén do Goberno da Xunta de Galicia deberían de ser inmediatas e importantes en todos os eidos do que estamos a falar, tanto na parte dos custos como na parte da desenvolvemento tecnolóxico e as garantías de emprego na mencionada planta. Na visita da ministra de Industria a Factoría, a verdade é que non aportou moitas concrecións e realmente deixou máis incertezas que solucións. Primeiro, bueno, falou no seu día, a PNL está redactada fai un mes, de que había garantía de que a posa de interrumpibilidade se desenvolvería no mes de decembro, e así se vai desenvolver a finais desta semana, pero a realidade é que é moi preocupante as condicións en que saiu esta posa de interrumpibilidade. Se baixa a potencia disponible para a subasta a menos da metade, en concreto a 1000 megavatios, e ademais se suprimen os bloques que realmente aos que accedían as grandes empresas dese sector que nós tamén plantexamos, e creo que estamos de acordo en isto todos os grupos, da calificación de empresas hiperelectrointensivas para diferenciarlas do resto. O sea, resumindo, diferenciar as empresas que antes iban aos bloques de 90 megavatios, que agora terían que ser os de 40, das que acceden aos bloques de 5 megavatios, onde hai moitísima máis competencia e o pago por este servicio baixa de maneira moi importante. Bueno, pois, xa digo, a subasta que publicouse fai 2 semanas, primeiro, rebaixa a potencia a contratar a menos da metade, o que vai dificultar moitísimo que Alcoa e outras empresas hiperelectrointensivas de Galicia podan chegar nin siquiera a metade do que conseguían. Alcoa necesitaría 385 megavatios, bueno, parece totalmente imposible que se eleve casi o 40% do que se subasta neste momento, ¿no? O sea, que pode ser previsible que non consiga ni a metade dos megavatios que necesitaría. E, por outro lado, tamén é totalmente factible que os 125.000 euros por megavatio que se conseguiron nos bloques de 40 megavatios na anterior posa, pois agora, al estar aberta toda a competencia de todo tipo de empresas, pois isto vaise ao entorno dos 70.000 ou incluso menos, con lo cual, digamos, a
a rebaixa da factura da luz das empresas electrointensivas galegas e, sobre todo, da Alcoa, pois a expectativa é que vaise por debaixo da metade do que obtiveron hasta este momento. Xa digo, este é un tema moi preocupante, sorprendenos moito, tendo en conta, sobre todo, que é unha medida provisional para 6 meses. Nos sempre planteábamos que a interrumpibilidade se alargara como mínimo un ano para dar certa estabilidade. Bueno, pues se manteñen os 6 meses, pero se modifican desta maneira o obxectivo que a ministra estableceu na visita a Alcoa de que conseguirían baixar o prezo para estas empresas en torno de entre 40 e 45 euros por megavatio, pois parece longo de conseguirse. Si é verdade que parece que se vai estabilizar as compensaciones polos custos indirectos de CO2 no máximo que autoriza a Unión Europea, que, xa digo, neste momento están en torno aos 176 millóns de euros e que no ano 2020 poderían subir a 200 millóns. Pero esta cantidade en absoluto vai compensar a perda de, digamos, de condicións competitivas no prezo do megavatio a partir da interrumpibilidade. Nós consideramos que a interrumpibilidade, sobre todo, co incremento da potencia disponible, da potencia renovable, é imprescindible como un verdadeiro servizo e, además, o prezo ao que chegou nas últimas posas xa está no entorno que a Unión Europea admite como un precio razoable de mercado, non como sucedía na anterior. Isto non é incompatible con a posibilidade de tarifas industriais, son cousas totalmente diferentes. Unha cousa é un servizo ao sistema eléctrico que se remunera e outra cousa é unha tarifa industrial. As dúas cousas son totalmente compatibles. Por eso seguimos insistindo na necesidade de que se podan desenvolver PPAs, o sea, contratos directos entre produtores e consumidores finais de enerxía, fundamentalmente a partir da sacar do pool a produción hidráulica nuclear e establecer un prezo tasado como se fai en Francia. Todos os expertos no asunto consideran que se os 86 teravatios hora que producen estas centrais se comercializan ao entorno dos 40 euros megavatio, o prezo de enerxía, tanto para estas empresas como para o resto dos fogares, podería baixar, tendo en conta que o 30% do total do consumo enerxético anual en España, baixaría como mínimo un 20% o prezo. Todos os estudios máis solventes o demostran. Quen o nega, pois é como quen nega o cambio climático ou que aposta polo terraplanismo. É negar unha evidencia demostrada por moitísimos asentes, eso sí, independentes. Claro, os que protexen máis os intereses das eléctricas que dos postos de traballo en Alcoa, pois evidentemente non parece que non lles funciona a calculadora en un tema tan evidente. Se o 30% do consumo eléctrico e da produción baixa del orden dun 40% no seu prezo, pensar que non vai baixar o prezo medio é verdadeiramente curioso cando se defende. Eso sí, evidentemente isto afectaría as eléctricas con unha baixada de beneficios, os chamados beneficios caídos do CEO, de máis de 2.000 millóns de euros que non teñen ningún tipo de razonamento ni ningún tipo de justificación. A situación actual, xa digo, é preocupante. A Alcoa iniciou primeiro unha parada en verao de 16 cubas, agora son 32, e amenaza incluso con parar series completas, o que si xa sería, así como as actuacións hasta o momento pois afectaron solamente ao emprego eventual, pero si deciden parar series completas, ademais do problema técnico para rearrancalas, afectaría xa de maneira moi importante ao emprego fixo. Evidentemente, a maior parte das actuacións veñen do Goberno do Estado, porque ten todas as competencias, pero evidentemente a situación provén tamén de legislación do sector eléctrico dictaminada polo Goberno do señor Rajoy. Absolutamente o responsable de que o prezo do megavatio este no momento, nos niveis que ten neste momento, xa digo, con precios industriais un 30 ou un 40% por encima do que disputan este tipo de empresas en Francia, en Alemania ou en Italia.
Pero, por eso é evidente que é imprescindible entendemos que estamos en un goberno en funcións, pero o que non entendemos é que este goberno en funcións non poda xa avanzar a negociación para saber por onde van a ir as intencións dese estatuto de empresas electrointensivas e hiperelectrointensivas. O que non entendemos é que de repente se publiquen decretos como o das subastas de interrumpibilidade que van totalmente en contra do camiño que pensamos que podería axudar a que Alcoa non decidira reducir a produción en San Cibrao. Pero tamén hai responsabilidade do Goberno da Xunta de Galicia, porque a planificación industrial é responsabilidade do Goberno de Galicia. E o Goberno de Galicia mira para outro lado, plantexa que toda a culpa é do Goberno do Estado e non decide intervir de ninguna maneira cara a empresa para verdadeiramente motivala a facer... Ten que ir rematando, señor Casal, que se pasamos... Ten que ir rematando. E fundamentalmente aquí o que plantexamos na PNL é que, ademais de todo o que xa comentei correspondente a competencias estatais, a Xunta de Galicia debería tamén instar a empresa Alcoa a cometer actuacións que, por unha parte, melloren os seus costos, como sería a acometida de gas á planta de aluminio. A Xunta de Galicia fixo os gastos para que o gas estivera na porta de Alcoa, en San Cibrao, e ali se sigue quemando fuel para os cubos de fundición. Isto medioambiental e económicamente non ten ningún sentido e habería que forzar a Alcoa. Si defendemos que teña un precio da enerxía moi competitivo, que vamos a pagar en parte o resto da cidadanía, o resto dos consumidores de electricidade, pois que habería que exixir, a Xunta de Galicia debería exixirlle que pusera tamén pola súa parte investimentos para garantir a viabilidade. Tamén nas mesas de fundición para poder producir aluminio de alta calidade ou de máis alta calidade, que en este momento, sobre todo para a industria aeronáutica, non se produce. 2 minutos de máis, ten que rematar. Sí, remato xa. Fundamentalmente, que non o incluí nesta PNL, porque xa o incluíramos desde fai máis dun ano, cando se plantexou a implantación de aranceis medioambientais. Cando pusimos aquí en comisión en pleno fai un ano, todo o mundo se levaba as manos á cabeza. Bueno, pois quero recordar... Ten outro turno logo, por favor. Que esta semana a Unión Europea xa plantexa que esos aranceis se van a estudiar durante o ano 2020, e eso sí que incitaría a Alcoa a que para poder vender aluminio en Europa habería que producirlo en Europa. Nada máis e moitas gracias.